mañá, vaya mañá interesante a que temos con distintos contidos. Botando unha ollada a todo o que temos no noso muro de Facebook, no canal de YouTube, en radiolidersantiago.com. Entrevistas variadas hoxe, a verdade é que sí, falando dese conto, a historia de Ana. Conto necesario, un conto necesario nas noites de moitas familias, falando da diversidade, da igualdade, anti-bullying, anti-desexar o malo o noso compañeiro de clase, en fin, tan necesario. E arrancábamos a mañá falando con Ana Pontón, a portavoz nacional do BNG. E agora de que vai falar este medio de comunicación, Radio Líder en Santiago, na nosa área de influencia? Pois mira, teño por aquí que a Requinta da Laxeira e a Escola de Música de Santa Cruz de Ribadulla van dar un concerto para 600 persoas aí en nada en Santiago de Compostela. Un concerto que será de carácter gratuito, totalmente de balde, e que vai a acontecer este sábado mesmo, ás 7:30 da tarde no Auditorio da Banca en Santiago de Compostela, na Rúa do Preguntoiro. E para falar deste concerto que se torna histórico, valente, para poñer a Vedra no mapa, penso que é un dos obxectivos. E tamén a música de raíz, a música feita aquí, a música que se fai pois nun concello dos moitos que ten Galicia, neste caso Vedra, moi fervente, moi cultural, con moita formación. Temos a Fernando Rey, precisamente, o director da Escola de Música de Santa Cruz de Ribadulla. Fernando, moi boas. Bo día. Que tal estás? Pois genial. Estás nervioso na antesala deste concerto na capital de Galicia? Bueno, sempre que se achega o momento estás un pelín nervioso, pero o que estou desexando sair ao escenario e poder compartir música con todos as persoas que veñan e os nosos compañeiros da Requinta da Laxeira. Falar da Escola Municipal de Santa Cruz de Ribadulla, falar de historia, falar de faime un bagaxe rápido de... Bueno, pois a Escola de Música fundase no ano 89 por membros da banda de música, unha banda casi centenaria, a banda de música de Santa Cruz de Ribadulla, ante a necesidade, de verdade, de que novos membros foran saindo na banda de música. Comezou desa maneira, dando clases incluso aos membros da propia banda, e hoxe en día pois, atopámonos con unha escola moi moderna, onde se imparten casi todas as especialidades e conta casi con 120 alumnos, o sea, unha parroquia de, creo que estaba falando antes con Chío, non chega a 500 ou por aí estará, máis ou menos, un concello de... Un de cada 5 está aí metida na escola de música. Sí. Está moi ben ese... Estamos moi contentos, sí. Bueno, eso que se vai un traballo interesante. E a Requinta da Laxeira, unha das integrantes é Chío Couto. Chío, moi boas. Hola, moi boas. Nerviosa, non? Bueno, un pouco o que decía Fernando, non? Que se vai acercando a data e sí que empezan a mellor esas inquietudes. Pero eu sempre digo que tamén... senón non estamos... Efectivamente, que no momento en que non existe ese nerviosismo tamén é mal síntoma, non? Entón, pa ben. Fálanos, fainos esa sinopsis, esa presentación para os que descoñezan a Requinta da Laxeira. Como xurde e como é o transitar ata día de hoxe? Pois xurde no ano 2004, falamos xa de 20 anos e está enmarcada dentro dunha asociación cultural que, aparte de ter a composición da Requinta da Laxeira como grupo, tamén fai clases e tamén forma nos seus instrumentos de música tradicional. Sí que sale ca inquietude cultural de, neste caso, tamén música, pero neste caso máis centrada na parte máis tradicional, de música tradicional, pero tamén acompaña con baile e con outras disciplinas, a cultura alrededor desa asociación, non? Canta xente conforma a Requinta a día de hoxe? Actualmente 12 persoas. Bueno. Un concerto, van participar máis formacións o sábado? Non. Sodes as dúas, non? Somos as dúas, sí. A Escola de Música, a través da súa banda xuvenil, digamos de alguna maneira, que son nenos e nenas con idades comprendidos entre as 8 ata os 16, como máximo, e despois os membros da Requinta. Lin, na presentación que se fixo deste concerto, que hai expectación, sí, a verdade é que sí, que esta é unha idea de hai xa 4 anos, sí, e que tivose que paralizar. O sea, sí, aínda estamos... sí.
coaquela pandemia, saindo, polo menos, eventos como este, saindo daquel contexto. Ideas que Ideas comezaron no 2019, eu recordo perfectamente, sempre que nos víamos nas festas ali pola Ulla, cando vía os membros da Requinta, decía, temos que facer algo xuntos, tal, nunca concretábamos nada, ata que un día se decidiron a vir pola Escola de Música e aí estivemos barallando que podíamos facer xuntos, saiu unha idea ben fermosa que se ia facer no 2020, pero como todas as ideas fermosas no 2020 non se puderon facer. Está, chegou no 2024, importante que chegue. Isto, claro, isto é un featuring, isto é unha fusión, van ser dous concertos diferenciados, vai haber mistura, claro. Que podemos dicir? Que podemos decir? Pois mira, que vamos a facer e vamos a traballar, estamos traballando cancións típicas da Requinta da Laxeira. É dicir, que nos integramos dentro do repertorio folclórico que traballa a Requinta da Laxeira. É dicir, somos nosos que nos adaptamos a eles. Grazas a uns arranxos que fixo o compositor galego e bo amigo Pablo Pascual, bueno, pois cunha mirada moi innovadora, pero ao mesmo tempo moi respetuosa coa sonoridade do tradicional, do folclore. Chío, hai tempo de sentarse, de decir, facemos isto, como podemos arranxar, como compenetramos. Isto é un concerto que ven traballado, madurado, e que supón pois, un esforzo máis e tamén sair da vosa día a día, un reto. Literalmente, é un reto. E máis para a parte millor, incluso da Requinta da Laxeira, porque porque sí que é certo que é un grupo no que nos caracterizamos por facer moita festa e gustanos moito e nos divertimos, pero realmente ese ensaio formal pois sí que nos costaba, non? E con este, e con este formato para nós foi a formalidade a Requinta a Escola Municipal Bueno, son nenos, imagínate. Pero un pouco, pero bueno. Sí que era un pouco a excusa, efectivamente, isto é novo, isto hai que sentarse, isto hai que mirar unha partitura e isto non é simplemente deixarse levar porque podemos innovar aquí, non? Creo que había algo de fusión aí. As dúas agrupacións o que fixemos foi sair da nosa zona de confort, do que estamos acostumados a facer, e nos estamos adaptando as dúas, creo que de maravilla. De maravilla. Decía que Galicia, as aldeas, as cidades, pues, hai unha vida cultural moi boa, pero que necesarias son as escolas de música, que necesarias son as bandas, que necesarias son as agrupacións que nacen. Isto non se pode perder, isto é algo que vai na idiosincrasia de Galicia e que pasan por un bom momento, así o entendo, non sei se é a percepción que tedes, vos que estades dentro. Pois mira, absolutamente. Haberá necesidades, pero claro que sí, cando eu era pequeno, e Chío igual tamén o pode decir, pois había música, había escola de música, porque había unha banda. Probablemente se non houbera banda non habría escola de música, eu non tería estudiado música probablemente e hoxe non sería músico profesional. Que temos tamén. Exactamente, e os músicos profesionais que salen de aí, porque de verdad que é algo increíble. Por poñerche un exemplo, o trompeta principal da Chicago Symphony, que é unha das mellores orquestas sinfónicas que hai no mundo, é de Barro, saleu da escola de música de Barro, e podríache poñer moitos máis exemplos, pero para que te fagas unha idea da importancia que teñen tamén para visibilizar Galicia no mundo. Eu creo que sirven de trampolín aquel que quere impulsarse e seguir medrando no mundo da música, do contexto cultural, pero sirve tamén de ter un tecido sociocultural, de socializar ao fin e ao cabo. E de formar parte, no fondo, non? Si de algo é exemplo Vedra, seguramente sea do seu asociacionismo e da súa participación. O puxo valor aquí o alcalde tamén, o asociacionismo que ten Vedra como punto forte. Sí, seguramente sea un dos puntos fortes que ten ahora mismo Vedra e sobre todo esa inquietude de participación e de sentimento de pertenza que iso implica, non? Porque se ti, polo que sexa, marchas de Vedra, sigues sentíndote parte e sigues formando parte de algún dos seus proxectos, non? E ao final ese activismo e esa participación sí que te compromete con un lugar e con un territorio e dalle sentido tamén. Isto de 600 persoas, auditorio a banca, é a primeira vez que estades neste auditorio? A ver, eu persoalmente non, xa toquei algunha vez, eu a título persoal, pero creo que este concerto, este macroconcerto, como se presentou, porque para non ser un absoluto macroconcerto, necesitaba un espazo á altura. Entón, pois sí, nos decidimos a vir a Santiago, sí. 14, non?
14. O sábado é o 14. Sábado 14, sí. 14 de decembro, quedan apenas 3 días, 7:30 da tarde. Como se pode acudir? Porque é totalmente gratuito, supoño que é unha cuestión, non sei se de reservas, se de ir ata completar o aforo. Sí, nas nosas redes sociais hai enlaces para poder solicitar a entrada para poder participar neste concerto e non quedan moitos polo que aquel que lle interese este tipo de música, este tipo de fusións que se están facendo na actualidade grazas a os novos compositores que xurden en Galicia con estas inquedanzas, poidan participar porque creo que realmente van a quedar sorprendidos. Macro concerto da Escola Municipal de Santa Cruz de Ribadulla, xa cun bagaxe importante, a Requinta da Laxeira, unha formación máis recente, pero que tamén pois ten esa profesionalidade. Xuntáronse estas dúas formacións para chegar a Santiago de Compostela, un concerto que pola súa singularidade non vemos todos os días tampouco. É un concerto que aparte de facer patria, se nos poñemos filosóficos e románticos, pero que non se ve todos os días, porque hai unha mistura de algo que moi pocas veces se ve. Por lo tanto, que é un evento que, ademais, ao ser gratuito, ten que estar a xente facendo unha ringleira para poder vibrar co que facedes no día a día e tamén aplaudir que allá desde a vosa zona de confort para disfrute dos que vamos. Non tanto de vos, que tamén, pero para disfrute do que vamos, non? É un pouco esa percepción de... Sí, a ver, eu o que quería, o que pretendía era render unha homenaxe á música tradicional galega, pero tamén quería ter un recordo aos nosos antepasados, eses portadores da música tradicional que xeración tras xeración a foron transmitindo. O sea, non solamente celebrar nosas raíces culturais, que tamén, senón render unha homenaxe a todos eses antepasados que todos temos en Vedra e que nos veñen á cabeza con este concerto, a mí especialmente moito. Sí, a mesma filosofía. E sobre todo mantendo presente o que decía aos antepasados. Cando pensamos en esas persoas que empezaron a facer música e que eso creou unha necesidade de crear algo que o avalara, está aí a banda, están os requinteiros da Ulla, que a raíz deles recuperamos ese instrumento que seguimos dándolle tanto nombre como son, non? E esa visibilización a través deste concerto e a fusión de dúas, que eu creo que son representantes totalmente do noso concello, pois pode ser interesante, a verdad. Que importante os nosos ancestros, aboas, bisavós, que dunha maneira natural, sen acudir a grandes escolas, dunha artesanal, demostraron tanto que a día de hoxe que as novas xeracións as teñan como inspiración di moito, non? Agardo que esta xeración este cultivando algo tamén importante para que falen tan ben de nós como nos falamos dos antecesores no tema cultural, no eido de esto é noso, o sentimos e presumimos. Sí, sen dúbida. E moitas formacións que agora mesmo poden ser mainstream en Galicia e demais, e que teñen a mesma filosofía. Ese sentido de pertenza, falaba antes, Chío, é algo que casi como que te obliga a continuar, estar aí. Ainda esa que percepción, a vida che leva por camiños diferentes, pero no, Vedra, Santa Cruz, tal, sí, intentamos defendelo a ultranzas que somos dali este concerto é, pues, basicamente para iso. Que non é pouco, Homenaxe, respeto aos nosos antepasados, en fin, e depois por ver en riba do escenario. Cantos estaredes simultaneamente así xuntando todos? Eu son de letras, pero o escenario é grande tamén, Sí, é grande, sí. A vedes todos aí. Bueno, vamos a ver, o sábado digo, estaremos sobre 70, eu calculo. Sí, é un macro concerto. Sí. Pois grazas por vir, de verdade, a contalo. Parabéns polo traballo que facedes no día a día, porque moitas veces pois estades nesa espiral de concertos que quizáis pois con outro aforo, outras limitacións. En este caso, pois que disfrutedes tamén, do concerto do sábado a 7:30. Eso é importante. Penso que eso ao final se nota cando o artista que está aí arriba o disfruta no escenario, nos abaixo tamén o disfrutaremos. Voume sumar. Genial. Sí. Tiña ganas, pero agora que vos escoitei, pois ainda máis ganas. O gallá, o contagio tamén o teña os nosos ointes e a xente que nos está vendo nas redes sociais. Con que finalizamos? Que decimos, Chío? A ver, para concluir. Pois nada, aparte de que se animen, que xo dixaches ti perfectamente, as poucas entradas que poidan quedar, pois estarán genial que as poidan utilizar alguén e que non queden butacas baleiras.
E agradecemento a todas as persoas que fan posible isto, a banda, a Escola de Música por aceptar esta proposta, ao Concello polos apoios que nos dá, e, nos agradecementos sempre se nos olvidan personas, entonces gracias en xeral. E o resto en todo o As mundo. persoas que fan posible. Fernando, que? Para Nada, concluir. suscribir todas as palabras que dichi o Concello de Vedra, sen dúbida, Bota man, que sí. bota un man no que pode, un concello humilde, pero culturalmente non é humilde, é unha prioridade para eles, e eso é de agradecer, é moi de agradecer. Pois a cita a temos claros todos. O sábado, 7:30, Auditorio Abanca, no Preguntoiro, en Santiago de Compostela. Graciñas aos dous por vir. E que moita merda que se dicía e que se sigue dicindo, aínda que unha expresión que é medio rara, pero que vaya todo moi ben. Moitas gracias. Graciñas aos dous. Moitas Grazas. Gracias.